Pues mucha suerte para todos esos que comienzan una nueva aventura, la vida universitaria, que la aprovechen cada día, porque después eso lo echamos mucho de menos. Tenemos que dar dos pequeñas noticias, una relacionada con nuestro tema del día, que ustedes llamaban para opinar, la polémica del Premio Planeta. Ya se ha confirmado, esta mañana se dijo en algunos medios, hoy ya ha llegado a estas horas, a las 6 de la tarde, mientras estábamos haciendo el programa, llegaba a todos los medios de comunicación la nota que había enviado Juan Marsé. Ha dimitido para los próximos años del premio, porque dice que si él no puede defender la verdad, su verdad, no tiene sentido, y que le daría vergüenza tener que dar la callada por respuesta cuando le preguntan directamente sobre temas como este. La otra gran noticia del día es que los transportistas de mercancías por carretera han acordado a última hora de la tarde desconvocar el paro patronal que desarrollaban desde la medianoche del lunes. La desconvocatoria se produce después de que los camioneros lograran acordar sendos paquetes de medidas para compensar el alza de combustible con representantes del gobierno primero y con sus clientes, las empresas cargadoras, después. Así lo ha anunciado el presidente del Comité Nacional de Transporte por Carretera, Ovidia de la Roza, al término de la reunión mantenida durante toda la jornada con la administración y cargadores. Bueno, pues nada, que ya podremos comprar papel higiénico, leche y huevos sin ningún problema. Le vamos todavía anunciando que Jorge Mira, ese Premio Nacional de Ciencia en Acción a mellor divulgación científica nun medio de comunicación, está connosco. Jorge, benvido. Aquí estou, e ademais feliz porque poderei comer plátanos que me encantan despois de desconvocarse a folga. É que era tremendo, non podíamos comer nada. Bueno, na Plaza de Abastos sempre había produtos frescos, pero se non tes a oportunidade de ter ese horario que ten a Plaza de Abastos, bueno, pois nada, alégrome por ti, por los plátanos, que son moi bons para moitas cousas. Parabéns a todo o mundo, parabéns a todo o mundo. Bueno, Jorge é un científico cando menos peculiar, porque verán vostedes, é Premio Nacional de Ciencia en Acción, o último que acadou, pero que ademais ten tantos premios que eu non sei se contalos. Non son nacionais, por exemplo, Premio Extraordinario ao Doutoramento, Premio da Real Academia Galega das Ciencias no 2001, ten premios deportivos, ten premios de baile de salón, de taekwondo, de xadrez. É un home que se adica a todo e que ademais agora ten ese premio pola mellor divulgación científica nun programa moi coñecido da Televisión de Galicia, que foi A Rampla con Todo, que presentaba a nosa amiga María Solar. Un bico, María, un bico, que esperamos que volte pronto a radio ou a televisión. Bueno, pois nese programa, A Rampla con Todo, ti facías unha sección, o especialista. Sí, unha sección que iba sobre, en principio, física, pero física non da que se conta nas seccións típicas de divulgación, sino que era unha física básica, partindo do presuposto de que realmente se a poboación xeral debe coñecer cosas da ciencia, primeiro debe saber o alfabeto. Se ti queres ler un libro ou contarlle a xente que debe ler libros, primeiro tens que enseñarlle a ler. Entón, neste país de letras no que estamos, aínda falta moito por percorrer no eido da alfabetización científica. Entón, bueno, pois, en eso iba o espírito da sección, non? É que realmente non é habitual que exista, xa non digo nas televisións privadas, sino nas televisións autonómicas, públicas, polo tanto, un programa de divulgación científica, e que conseguiras que nun programa, nun concurso, un programa de entretemento, que esa ciencia acadara seguidores, adeptos, e que ademais entenderan o que estabas contando, é un triunfo. Sobre todo, no campo da divulgación científica, o que haya moito escrito. É dicir, todas as seccións da prensa escrita teñen sempre algo na sección de sociedade, hai revistas de divulgación masivas, na radio hai cousas, e na tele hai un pouco, pero non nese estilo, non? A xente, a veces, teño a sensación de que non está a percibir o que lle están dicindo, non? Como que se desconectaran, dalles igual. Por exemplo, o programa insignia na televisión deste país no que respecta á ciencia é Redes, un que se emite na segunda cadena, os xoves pola noite, que presenta Eduard Punset, o antigo eurodiputado. Creo que formamos parte do clube de fans do sí, programa Redes, que somos 4, pero aí estamos. Punset, estamos contigo, A eso iba. Ese programa pode ter do orden de 300.000, 400.000 espectadores, non máis, e a mellor estoume pasando, non? Entón, un programa que en certo modo é un programa de éxito, pois está aí afundido, pobre, e, bueno... Pois non só en Redes se fala de ciencia, é que nun programa como A Rampla con Todo, eu penso na Rampla con Todo, e a mí, aparte de pensar en ti, por suposto, especialista, é que eu penso nunha rapaza guapísima, nunha rapaza simpática, profesional como poucas. María Solar, boas noites. Hola, moi boas noites. Como estás? É unha sorpresa para Jorge, Vaya, pudeches vir aquí tamén, non? Está invitada para outro día, que conste, Claro, estou facendo a entrevista en zapatillas, que é unha cousa que ainda nunca fixera, entrevistas en zapatillas. Tes a cena preparada? Danos un pouco de envexa. Non, ainda non, Ah, pero bueno. estou neso,
Porque sei que María é unha excelente cociñeira, Pois sí, bueno, presumo deso, pero en fin, que non acostumo a invitar demasiado, a verdade é que aí teño mea culpa, Bueno, María era presentadora de Arrampla con Todo, e ademais é amiga de Jorge, porque o tiveches de colaborador prácticamente en todos os teus últimos programas. Como é Jorge? É realmente tan loco como parece un científico loco, tipo profesor Bacterio? Non, eu creo que non, en absoluto. Mira, eu, sabes que na que levo pois anos dedicada ao mundo do xornalismo, non? En prensa, en radio e televisión, eu de formación son bióloga, non? Entón, Jorge é unha desas extraños especímenes que hai no mundo da ciencia que se dedican tamén á divulgación para a xente normal, non? E é algo moi necesario, e que moitas veces os científicos pecan de non facelo, non sei se por falta de tempo ou porque tamén desconfían moito dos xornalistas. Pero eu creo que hai que agradecerlle moito a Jorge que teña tempo para nós e para explicarnos as cousas, e ele o suficientemente pillo para chamar a atención dos medios de comunicación. Eu creo que con eses estudios que fai ás veces, non? A temperatura do inferno, o tema dos goles e as porterías, as dimensións, ás veces eles teñen que usar esas artimañas para chamar a nosa atención, non, dos medios de comunicación. E faino moi ben. María, que pasaba cando tiñas que gravar a sección con este home? Porque saíais ás 11 da noite. É que o Arrampla con Todo, bueno, o que a xente non sabe, non, é que nos facíamos en CTV na produtora 5 programas xuntos, non, gravábamolos. Entón, cando viña Jorge, pois, Jorge, vou no contar, retrasábanos a grabación. Retrasaba, porque claro, había que probar os experimentos, sacar un primeiro plano aparte, pero estábamos felices de tel valía, verdad que sí. Bueno, María, fallaban as cousas tamén a veces. Tamén claro, é que ten que fallar. María, que desechámoste moitísima sorte e estás invitada próximamente ao programa, Moitas Sen grazas. zapatillas, non veñas como Claro, Carmen Sevilla. No, vou poñer tacóns, como sempre. Un bico moi forte, sabes que se te quere. Graciñas. Chao, María. Ata logo. A ver, adiantaba algo María. Como podes saber a temperatura do inferno e a temperatura do ceo? A temperatura do ceo e a temperatura do inferno pois extrapólanse dos datos que tes da Biblia, porque outro sitio para buscar datos non nos atopas, non? Entón, bueno, pois hai o libro de Isaías que che conta como é o ceo, diche que ali alumeará o sol moito máis que na terra, e diche incluso a cantidade, que é 7 veces 7. O inferno contase no Apocalipse, que che di que é sofre fervente. Entón, bueno, pues con eses datos ti vas metendo cuentas e sacas valores, non? Eu quería decir, antes de que se me escape, que realmente María ten moito ten moito merecemento neste tema da divulgación, porque teño que decir que nese programa eu fun porque ela me levou. A nosa colaboración remontase a xullo de 2000, durou pois como do orden de 4 anos nos micrófonos da Radio Galega, todas as semanas, cunha sección de ciencia que a veces tiña un toque un pouco picarillo, cambiou moito, formato, a veces era serio, a veces era un pouco anormal, pero tuvo a súa evolución, e cando empezou o programa, pois ela acordouse de min. Eu fun, de feito, o último especialista que entrou nese programa, non? Entón, bueno, pois, eu teño que dicir aquí que se entrei nese programa foi porque ela me levou, non? Bueno, Entón, porque te coñece perfectamente e sabe que non é tan fácil, ademais como xornalista temos que dir, que non é tan fácil atopar a alguén, por exemplo, que como ti, ou que como Punset, do que falábamos antes, comunique ben a ciencia. Por eso eses estudios tan pillos, por exemplo, eso de... Dime. Vouche facer unha acotación. Eu, por exemplo, o de Punset que falábamos antes, eu distingo entre divulgación científica, porque aquí hai que ter en cuenta que a veces hai xornalistas que se dedican á ciencia, eses teñen un espectro de actuación limitado, poden contar noticias, pero sempre fallarán en algo. Hai xente que divulga a ciencia porque é científico, deixou a ciencia e se dedica a divulgar, e despois está o científico en activo que divulga a ciencia, que se ten, a pata en cada lado, e iso axúdalle en certas facetas para contar cousas que debe ou que non debe, non? Por un lado, ten ese contacto co mundo académico para o que é a ciencia básica, e por outra banda, ten o contacto coa ciencia que se está facendo no seu entorno, vive o máis directamente, non? Por lo tanto, a veces na divulgación científica compre ter unha certa bagaxe, previa científica. Por exemplo, María é bióloga,
Iso axúdalle bastante e, en certo modo, comprende as cousas doutro xeito que non o faría unha persoa de letras. Neste mundo no que estamos con esa separación tan brutal entre ciencias e letras, hai que ter sempre presente estes factores limitantes. Bueno, quedámonos sin tempo, sabes que Sí, aquí en Televisión sempre estamos igual, é un tremendo, pero gustaríame, ademais nesta sección da Universidade, ti que ademais eres profesor do Departamento de Electromagnetismo da USC, que non fora esta última vez que apareces no noso programa e que ademais nos axudaras tamén a divulgar esas cousas, que é verdade que temos que facelo, así que non será a última vez. Acabo de tomar nota do correo electrónico. Moi ben. Poñerevos aí no subject, poñerevos... Jorge, mira, quiero volver, vale? No, o sea, poñerei unha excusa máis creíble para volver. Que non, mira, en 2 semanas vémonos, pareceche, quedamos así? En 2 semanas. En 2 semanas? Contamos Esto así non está preparado, de verdade, Certo, alá él onde se mete. Bueno, pues en 2 semanas falamos das porterías, por exemplo. Falamos das porterías. Xuro que non está preparado, Jorge. Xuro que non está preparado, o de María tampouco estaba preparado. No. Polo menos a mí non mo dixera, o sea que bueno, aquí é sorpresa tras Jorge, sorpresa. vémonos en 2 semanas.